Que tal, saúdos? A Policía Nacional de Ribeira investiga a morte dunha muller dun 60 anos que foi atopada este mércores no interior dunha nave de departamentos de usuarios no peirao da localidade. Ampliamos de contado, agora titulares. Un home resultou ferido grave ao envorcar o vehículo no que circulaba tras irse da vía no Freixo, en Ribadumia. O varón, que tivo que ser escarcerado, foi trasladado ao Hospital do Salnés. En Pontevedra, entre tanto, resultou ferida unha muller nun accidente de tráfico na autoestrada AP9 á altura da Ponte da Barca. A Xunta estuda a reapertura da mina de San Fins, en Lousame. A plataforma en contra dos vertidos desta mina entende que se trata dunha mala nova para toda a comarca, aínda que din que non os colle por sorpresa. A Deputación de Pontevedra financiará íntegramente as obras de humanización e peonalización da Rúa Esperanza no Carril. Cun orzamento de 420.000 euros crearase unha plataforma con prioridade peonil ao tempo que se renovan todos os servizos. O Concello de Meis celebrará o Día das Letras Galegas cunha romaría. O sábado 16 de maio a finca de Parga encherase de música, xogos populares, bo ambiente e actividades para festexar esta data sinalada. O Concello agarda recibir máis de 500.000 de persoas. E preto de 350 estudantes de Pontevedra participarán nunha nova edición de Ponteciencia. A 13ª edición desta feira escolar e familiar celebrarase esta fin de semana co obxectivo de ofrecer unha visión próxima da ciencia ás futuras investigadoras do país. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E arrancamos as novas coa páxina de sucesos. E comezamos en Ribeira. Ali a Policía Nacional investiga a morte dunha muller dun 60 anos que foi atopada este mércores a mañá no interior dunha nave de departamentos de usuarios no peirao da localidade. Ao parecer non presentaba signos de violencia, polo que todo apunta a que puido deberse a unha morte natural á espera do que determine a autopsia. A nave é empregada habitualmente por persoas en fogar. Aparatoso accidente en Ribadumia. Un home veciño da parroquia de Lois resultou ferido grave ao envorcar o vehículo no que circulaba tras irse da vía na zona do Freixo. O varón tivo que ser escarcelado polos bombeiros de Ribadumia ao quedar atrapado no interior do turismo. Foi trasladado ao Hospital do Salnés. O sinistro tivo lugar contra as 11 da mañá deste mércores. Foron varias as persoas que contactaron cos servizos de emerxencia para alertar do acontecido. No operativo, ademais dos bombeiros e do persoal do 061, participou a Garda Civil de Tráfico, Emerxencias de Cambados e Protección Civil de Ribadumia. Estes últimos, xunto coa Garda Civil, encargáronse de regular o tráfico na zona. A aparatosidade do sinistro obrigou a cortar a estrada arredor dunha hora. Tamén interveu persoal do Servizo de Mantemento da Estrada, neste caso unha vía de titularidade provincial. E unha conductora ferida nun accidente de tráfico na autoestrada AP9 ao seu paso por Pontevedra. A muller circulaba a dirección Santiago cando o vehículo que conducía sufriu unha saída de vía e rematou por colidir contra a mediana á altura da Ponte da Barca. Foron varios os particulares que alertaron ao 112, que mobilizou os servizos de emerxencia. A muller requiriu atención sanitaria e finalmente foi trasladada en ambulancia ata un centro hospitalario. Ademais de urxencia sanitarias, tamén se desplazaron ata o punto Protección Civil, a Policía Local, Bombeiros de Pontevedra e a Garda Civil de Tráfico. O accidente, que se rexistrou ás 12 menos 10 do mediodía, provocou importantes retencións e foi preciso cortar o carril esquerdo da autoestrada. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca.
Agardámoste. Mércores de primavera amarela na Escola Infantil de Cambados. O centro sumase ás protestas que se están a desenvolver por todo o Estado para reivindicar melloras na calidade do ensino por alumnado de 0 a 3 anos. Entre outras cousas, demandan unha baixada da ratio, recursos na atención á diversidade ou tempos para poder planificar o proxecto educativo do centro. Este xoves, xunto con compañeiras de outras escolas infantís de toda Galicia, irán á folga. Tamén se van concentrar á tarde en Pontevedra. O amarelo nun destes días as escolas infantís de todo o Estado como esta de Cambados. As traballadoras do centro sumáronse os mércores de primavera amarela, unha campaña coa que reclaman melloras na calidade educativa para a rapazada de 0 a 3 anos. Unha mellora da calidade 0 a 3, que se nos teña en conta como educación, porque se nos ten en conta en educación para a legislación, pero realmente non pertencemos á educación. Entre outras cousas, piden unha reducción das ratios. Aquí traballan 12 educadoras e atenden 110 nenos e nenas. As ratios nestes momentos son unha educadora por 8 bebés, unha educadora por 13 nenos de 1 a 2 e 20 nenos para unha educadora de 2 a 3. Claro, estas ratios non só doblan, sino que en algúns casos cuadriplican as de toda Europa, as da maioría de países da Comunidade Económica Europea. Entón, claro, ti imagínate se ademais de ter 20 nenos, tes 1 ou 2 con necesidades educativas especiais. Esa é outra das súas reivindicacións, máis recursos na atención á diversidade. Ademais, piden formación permanente, parella educativa e tamén horas destinadas á programación do seu proxecto educativo. Na nosa xornada normal estamos 8 horas de atención directa aos nenos e ás nenas, en esas 8 horas que non paramos de atender directamente aos nenos e as nenas, temos que planificar e organizar a nosa actividade diaria. Nos temos un proxecto educativo, temos actividades programadas cada día. Esas actividades nos temos que sacar tempo nesas 8 horas para poder organizalas, organizar o que vamos a facer, os materiales. E, por suposto, melloras nas súas condicións laborais. Cobramos o salario mínimo, consideramos que é un salario que non está para nada acorde ás funcións que realizamos diariamente. Ademais destes mércores de primavera amarelos que xa se veñen sumando dende hai unhas semanas, este xoves a mañá irán á folga. Critican os servizos mínimos decretados pola Xunta. Dicen que ten que haber unha educadora por aula. Claro, haber unha educadora por aula, os servizos mínimos quedan vulnerados, non existe posibilidade de pechar. Ademais, á tarde, as educadoras desta escola infantil, xunto con compañeiras de centros de toda a contorna, participarán en Pontevedra na concentración convocada a 6 baixo o lema Dignidade pro 03. A Xunta estuda a reapertura de varias minas de Galicia, entre elas a de Sanfins, en Lousame. A conselleira de Industria, María Jesús Lorenzana, anunciou a convocatoria de novos dereitos mineiros que permitirán solicitar directamente a concesión de explotacións nas que se demostrou a existencia de recursos como wolframio, ouro ou estaño, que, segundo ela, son de relevancia para sectores tan importantes como da defensa ou a automoción. A reapertura da mina de Sanfins volve a estar de actualidade. A conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, anunciou no Parlamento a convocatoria de novos dereitos mineiros que permitirán solicitar a concesión de explotacións nas que se demostrou a existencia de recursos como wolframio, ouro ou estaño, que segundo ela son de relevancia para sectores estratégicos como a defensa, a automoción e a aeroespacial. Nas próximas semanas convocaremos os segundos concursos mineiros na legislatura, cunha dimensión e un alcance que permitirán a posta en valor dos recursos minerais máis estratégicos disponibles para configurar proxectos con capacidade para atraer operadores e investidores con solvencia técnica e financeira orientados a retornos no medio e longo prazo e con potencial para xerar un impacto socioeconómico significativo no ámbito da nosa comunidade autónoma. Ademais, nestes novos concursos mineiros incluiránse dereitos mineiros sobre os que hai probada existencia do recurso, o que permitirá solicitar directamente a concesión de explotacións de minas de wolframio, estaño e ouro na provincia da Coruña, os tres de relevancia para a defensa, aeroespacio e automoción. A titular de Economía e Industria defende esta nova liña política, que abre, segundo ela, un novo escenario industrial,
que situará a Galicia á vangarda da minería europea. Non pode haber unha negativa sistemática que ignore a situación na que nos atopamos. Renunciar a desenvolver os recursos propios implica depender de outros territorios que non necesariamente aplican os mesmos estándares ambientais e sociais que nós, e implica tamén renunciar á nosa riqueza propia para aumentar o nivel de benestar da nosa cidadanía. Bueno, pois as reaccións tras este anuncio por parte da Xunta non se fixeron agardar. A plataforma en contra dos vertidos da mina de Sanfins entende que se trata dunha mala nova para toda a comarca, aínda que din o anuncio non lle escolle por sorpresa porque xa se sabía que a Xunta tiña intención de sacar unha convocatoria de novos dereitos mineiros. Isto sabemos que é parte dunha estrategia do grupo empresarial que está detrás da mina e a Xunta. A intención de todo este proceso foi declarar a caducidade das concesións para poder volver a sacalas a concurso, só que xa sen a carga ambiental, digamos, de todos os 100 anos de explotación. Esta mina ten moitos pasivos ambientais, ten 2 presas de residuos, escombreiras, todo unha chea de problemas que nunca se restauraron, e a caducidade o que fai é resetear e que quen entre, ainda que sean os mesmos que estaban, xa non teña esas obrigas. E por iso, obviamente, é unha moi mala noticia para toda a comarca. A plataforma causalle sorpresa que a Xunta faga bandeira desta explotación mineira altamente contaminante que pon en serio risco o futuro da ría e, por ende, de miles de familias cuxo medio de vida depende directa ou indirectamente da calidade das augas. Ao final estamos falando dunha mina que está 8 km da ría, é unha mina que ten sulfuros, é unha mina que inevitablemente xa contamina estando ahora mesmo paralizada, vai contaminar moito máis estando a funcionar, e o único que nos causa sorpresa, xa que xa se sabía que iba a haber un concurso de dereitos mineiros e que tentarían meter Sanfins, é que precisamente fagan bandeira, non? Dunha mina tan problemática que será das máis nefastas que hai neses 100 dereitos mineiros que van sacar ao concurso, e que, digamos, que cunha administración poida sentirse orgullosa de poñer outra vez en perigo a miles de familias na ría que viven, que depende, digamos, o seu medio de vida da calidade das augas. O que si agardan é que en breve se resolva o contencioso administrativo presentado contra a propia declaración de caducidade da explotación, no que se solicitaba unha medida cautelar, na que precisamente pedían que non se puidera sacar un novo concurso ata que non se resolvera o anterior. Por sorte, xa as vías legais frente a isto xa estaban iniciadas, co apoio da cofradía de Noia iniciouse un contencioso contra a propia declaración de caducidade, isto xa o sabe a Xunta, e nese contencioso solicitábase do tribunal unha medida cautelar precisamente para que non se poida sacar ao concurso hasta que non se resolva, porque precisamente o que quere a Xunta é pasarlle isto digamos, limpo a unha nova empresa, e iso é o que nós non podemos permitir, para empezar porque é ilegal, porque a lei é moi clara e antes de poder declarar a caducidade dun dereito hai que restaurar, e mentras non se restaure esta mina non pode cambiar de mans. Estamos agora en Vilagarcía. A Deputación de Pontevedra financiará íntegramente as obras de humanización e peonalización da Rúa Esperanza no Carril. Para este proxecto vanse destinar 420.000 euros. A Xunta de Goberno do organismo provincial aprobará este venres os recursos para esta actuación enmarcados no Plan Máis Provincia. As obras forman parte dun proxecto de rexeneración do casco mariñeiro do Carril e consistirán na dotación dunha plataforma con prioridade peonil, co paso de vehículos restringindo únicamente a residentes, servizos e emerxencias. Habilitarase tamén unha pequena praza con bancos e unha zona verde. Ademais, renovaránse as luminarias e os servizos básicos soterrados e separarase o saneamento da recollida de pluviais. Por último, construiránse canalizacións soterradas para o tendido eléctrico e as telecomunicacións. As obras tamén afectarán a travesía Lucena e terán un prazo de execución de 4 meses. Este mércores visitaron a zona o deputado Javier Tourís xunto con representantes do goberno de Vilagarcía co alcalde á cabeza.
A parte da humanización, na separación da rede de alcantarillado de pluviales, na sustitución do alumeado público, bueno, ao fin e ao cabo, pois unha obra importante neste paraje tan importante de Vilagarcía, bueno, desde a Diputación de Pontevedra, unha obra que está financiada polo máis provincia, dentro da liña que ten o Concello de Vilagarcía, que son 2.600.000 euros en total do máis provincia. Que sexan os concellos os mellores coñecedores da nosa zona, das nosas necesidades, os que elixamos os proxectos que queremos realizar. En este caso, evidentemente, pois recibimos a financiación que lle corresponde a Vilagarcía da Deputación de Pontevedra. En este caso, pois nos encargamos de elixir o proxecto, de encargalo. E o Concello de Boiro avanza na posta en valor de novas edificacións da finca de Goiáns. O Pleno ven de dar luz verde á rehabilitación do antigo lagar e as Cortes a través dun convenio coa Deputación da Coruña. Tras a rehabilitación do Pazo de Goiáns e a Capela, o Concello de Boiro avanza na posta en valor das edificacións auxiliares da finca, unha das xoias patrimoniais non só do municipio, senón de toda a comarca. A través dun convenio coa Deputación da Coruña, cometerase o proxecto de restauración do lagar pequeno, a vivenda e as antigas Cortes, cun investimento superior aos 250.000 euros. E este xoves pasado, vimos de aprobar non pleno a solicitude para presentar na Deputación da Coruña para que nos financie tamén arranxos de 3 inmobles que temos xusto na entrada a continuación da capela, como pode ser un dos lagares, tamén unha casiña pequena que hai e tamén as caballerizas. Estas 3 inmobles que darían xa por terminado que a entrada do Pazo, pois están valorados en 250.000 euros e a pretensión é que a Diputación financie esas 3 obras para xa terminado, como dicía antes, pois a entrada. A actuación contempla obras de consolidación urxentes de ámbito estrutural, así como a mellora das envolventes, coa sustitución das estruturas da cuberta derrubadas, saneado de muros e fachadas, conservación do piso e recuperación ou instalación dos elementos de carpintería. Ademais deste proxecto, o Concello ten solicitado unha subvención tamén á Administración Provincial para o acondicionamento do Pombal. Fai un mes tamén enviamos unha subvención, presentámonos unha subvención da Diputación da Coruña para inmobles que están catalogados como BIC e, presentamos un proxecto e estamos a espera a ver se nos lo conceden. Unha vez executadas, tan só quedaría pendente a restauración do lagar grande, a Casa dos Caseiros e a instalación auxiliar anexa ao Pazo para completar a posta en valor deste complexo patrimonial. Bueno, a volta da publicidade falaremos do Día de Colón en Poio porque as malas previsións meteorolóxicas obrigaron o Concello a ter que adiar esta festa. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A entrada en vigor da veda do polvo dende o pasado 1 de maio deixa atrás unha boa campaña en termos de descargas e, sobre todo, de facturación, cun balance próximo aos 15 millóns de euros en toda Galicia. Ata 1 de xullo non haberá polvo galego nas lonxas. O sector e a administración acordaron 2 meses de veda que se iniciaba o primeiro deste mes tras pechar unha campaña moi positiva a pesar do mal tempo que limitou os días de actividade na maior parte de Galicia. Con unha campaña bastante boa, ahora mismo empezabas a pescar outra vez, aínda que sabemos que o pulpo xa está, a maioría xa estaba ovado, xa non comía, xa non entraba na nasa, pero, en comparación levamos 1 millón e pico de kilos, ou 1 millón casi 300 toneladas, a campaña foi boa, xa che digo, non se pode valorar moito ni evaluar, estamos ainda mirando datos porque ahora mismo se fallas moito tempo de ir ao mar, había barcos que nunha semana pois iban un día ou 2, outros ningún, na Costa da Morte a maioría dos barcos botaron 2 meses amarrados sin salir para fora, entón claro, os datos se varían moitísimo, non? Xunto coas boas capturas acompañou tamén o prezo que oscilou durante toda a campaña entre os 10 e os 15 euros, axudando a levar a cotización total a preto dos 15 millóns. Todos os anos non pode haber unha pequena diferencia de 1 euro máis, 1 euro menos, pero a verdade que estamos alcanzando uns precios moi bons, para a especie, pois, xa che digo, este ano chegamos a un máximo de 15,50, pero o máis pequeno que é o máis importante, non? O de taña mínima, pois, estaba sobre 10 euros, 11 euros, entón iso é o que che levanta máis, non? Que é a máxima cantidad que tomas de pulpo, non grande pouco se toma, depende das fechas que os meses que sean,
E entonces, claro, eso pois sacas unha media moi boa, non? As expectativas de cara á futura campaña tamén son optimistas. Abrirá 1 de xullo e durante os 2 primeiros meses a cota será de 35 kilos por embarcación e tripulante ao día, cun tope máximo de 240 kilos. A partir de 1 de setembro a cota subirá a 55 kilos por barco e tripulante, cun máximo de 380 kilos diarios. Incluímos xa no plan de andanasa para polvo, xa incluímos tamén o que é a raña, non a rañeira, mas incluímos tamén o que é o bicheiro, que non estaban regulados en ningún plan, e meteronse cando ao plan do pulpo, non? E outra variante que hai é en regular outras artes que tiñan especies que se podían ou non se podían pescar pulpo, pero que con estas novas normativas que se puxo, pois sí que van a poder pescalo, non? Había artes que sí podían pescalo, outras artes que non podían pescalo, pero como era pesca casual se deixaba. O que pasa é que non estaban regulados no tope, agora sí van regulados. E puxose hasta un 20% da pesca que tes a bordo ou 35 kilos por barco e día como pesca accesoria. Eso nos meses de julio e agosto. E despois, a partir de agosto hasta final de campaña, póñense 55 kilos, non? Unha cousa parecido a como se está facendo ca nasa de Nécora. E Cambados contará cunha lonxa 4.0. A Rula de Tragove incorpórase a este programa da Xunta que se traduce nunha aposta pola digitalización dos puntos de primeira venda. Con este proxecto unificanse en todas as lonxas de Galicia o sistema de poxas, recollendo a información dun xeito máis áxil, permitindo a poxa non presencial e facilitando que os mariñeiros poidan realizar as operacións de descarga e pesaxe dun xeito máis rápido. Este era o momento no que oficialmente a Rula de Cambados se transformaba nunha lonxa 4.0. A conselleira do Mar e o de Facenda asinaban o convenio de colaboración que se traducirá nunha modernización tecnolóxica destas instalacións, unha das últimas de Galicia en incorporarse a este proxecto. Están adheridos 54 lonxas e puntos de venta e 68 confradías. Por lo tanto, isto dá unha imaxe da potencia deste proxecto que contribúe a modernizar e a engadir máis efectividade a todo o proceso de comercialización e poxa do peixe. Este proxecto botou a andar no 2018. A conselleira do Mar apuntaba dende Cambados que está a permitir un salto evolutivo nos establecementos de primeira venda de Galicia, unificando o sistema de poxas en todo o territorio, permitindo incluso a poxa en remoto e non presencial. Permiteu partir de sistemas de puxa, de sistemas de comercialización locais, cada lonxa tiña o seu, a un sistema un sistema único, a un sistema donde se vai adaptando as particularidades de cada unha das entidades, aos seus produtos, a súa forma de traballar, pero sin perder esa unificidade, non? Ese sistema único que permite recoller a información con moitísima máis rapidez e con moitísima máis calidade. Permite a compra en remoto para o persoal autorizado a través dun móvil, se pode facer unha oferta, comprar peixe e tamén permite aos produtores ofertar o seu produto, fixar un precio, emitir documentos de venda e mesmo contabilizalos. Implica tamén máis facilidades para as operacións dos mariñeiros na súa chegada a porto. Xa permite que os pescadores poidan descargar e poida realizar as operacións de descarga e de pesaxe con moitísima máis axilidade e rapidez, permite que as entidades poidan comercializar os seus produtos dunha forma máis versátil, non? O próximo obxectivo do goberno galego é crear unha páxina na que se poidan ver en tempo real todos os produtos e prezos das distintas rulas, na que tamén se poidan incorporar imaxes. Máis cousas, o Concello de Ribeira avanza na súa política en materia de benestar animal coa asinatura dun convenio coa protectora Callejeros Barbanza. O acordo, con vixencia dun ano, contempla unha achega de 9.000 euros para a recollida, atención veterinaria, hospedaxe e esterilización de gatos abandonados. O obxectivo principal do acordo, asinado este mércores por representantes do colectivo e o Concelleiro de Benestar Animal, é continuar coas campañas de control de colonias felinas baixo o método CER de captura, esterilización e retorno. E cambiamos asunto. Máis dunha vintena de expertos do mundo da industria creativa e do marketing digital estarán en Pontevedra os días 14 e 15 de maio. A cidade volve a coller o Congreso Fluor. A cita celebra este ano a súa 8ª edición, estreando lema por primeira vez: o valor de elixir. Y este año hemos elegido una temática que se llama el valor de elegir por una razón, y es que queríamos contraponer
el valor de las ideas y el valor del papel humano frente a la evolución de la tecnología, ¿no? Estamos en un proceso de transformación del sector, de procesos, de personas, de toma de decisiones, y queríamos que las personas que vengan, los ponentes que vengan, nos hablasen un poco del valor de las decisiones en sus compañías y en sus procesos creativos y de comunicación. Seguiremos a potenciar este congreso porque entendemos que ten moito que ver, sobre todo, con potenciar o sector económico da comunicación e da economía creativa. O Congreso Fluor reunirá a máis de 25 expertos. O cartel inclúe figuras destacadas como Javier Campopiano, un dos mellores creativos do mundo que se encargará da apertura, Adriana Domínguez, presidenta executiva de Adolfo Domínguez, Nacho Padilla, actual director de marca de Renfe, ou Esther Morel, directora de marketing e comunicación de Ilunion, formarán parte tamén desa xornada. O broche de ouro vai no poñer o pontevedrés Santiago Miguélez, director de marketing de Estrella Galicia. Ademais, participarán marcas de gran prestixio como Cupra, Tous, Ducati e Viña Costeira. A estructura do evento tamén presenta novidades. O xoves 14, as conferencias individuais e dúas mesas de debate terán lugar no recinto de A Fundación. Pola súa banda, a xornada do venres 15 trasladarase ao sanatorio. Ali desenvolverase un formato máis experiencial con 4 obradoiros presenciais reducidos a 15 prazas cada un. Outra das novidades é a realización de dinámicas de speed dating para que o alumnado do campus de Pontevedra poida conectar con axencias e atopar oportunidades laborais. Ademais, celebrarase a primeira Olimpíada de Creatividade na que participarán uns 100 alumnos resolvendo un briefing formulado por Nacho Padilla para a marca Hablo de Renfe. Os 5 equipos finalistas presentarán as súas propostas o venres ante un xurado composto por profesionais. A organización confirmou que xa conta con 200 inscritos, coa previsión de superar os 650 asistentes da pasada edición. E preto de 350 estudantes de Pontevedra participarán nunha nova edición de Ponteciencia. A 13ª edición desta feira escolar e familiar celebrarase esta fin de semana co obxectivo de ofrecer unha visión próxima da ciencia ás futuras investigadoras do país. O que pretendemos é ofrecer unha visión próxima da ciencia, unha visión achegada ás nenas e aos nenos que teñen que ser as próximas investigadoras, as grandes investigadoras que produza este país, e gústanos demostrar que a ciencia require esforzo, require traballo, require paciencia, require método, pero ao final ofrece resultados e é realmente enriquecedora. Eso, que es una iniciativa que debería de seguir en el tiempo, porque creo que tiene 3 pilares fundamentales: crear ciencia para todos, fomentar que las mujeres hagan ciencia y también que las familias vean cómo es la ciencia y la seriedad que hay detrás de ella. Hai un traballo sobre Alfonso X Sabio que fixo o CEIP Xunqueira II, que a verdade é moi salientable porque os rapaces comezaron dende as cantigas investigando, facendo eles regueifas a partir das cantigas. Esta é unha investigación a destacar porque cando falamos de Ponteciencia decimos Ponteciencia ponte a investigar, pero en calquera área do coñecemento. Un científico, como decían os referentes científicos que hai aquí, tanto en unha investigación de, digamos, puramente ciencia como de patrimonio, de arte, de calquera disciplina, ¿no? A feira contará cunha ampla representación en 3 modalidades: 10 proxectos a cargo de 8 centros de ensino primario, 11 proxectos de 5 centros de secundaria e na categoría de ciencia en familia, 6 proxectos impulsados por 5 familias. A programación arrancará o venres a mañá coa presentación dos traballos de 5º e 6º de primaria. Pola tarde será a quenda dos de educación secundaria obrigatoria. O sábado día 9 estará dedicado aos traballos familiares e a entrega de premios. Entre as actividades paralelas orientadas ao público xeral e aos propios participantes, destacouse un obradoiro de observación solar, aproveitando a proximidade da eclipse prevista para o 12 de agosto, na que Galicia terá un papel destacado para a súa observación. No eido dos galardóns, a organización entregará, entre outros, o premio de homenaxe á muller investigadora, que dotará con 300 euros os 5 mellores proxectos, ademais dun premio especial ao mellor traballo relacionado co mar.
O horror da guerra a través dos ollos da cativada é a proposta e ademais debuxan a mostra que dende este mércores xa se pode visitar na Casa das Campas de Pontevedra. Nela reúnense 48 debuxos de nenos e nenas durante a Guerra Civil Española. Poderá visitarse ata o 5 de xuño. Unha visión un tanto diferente da Guerra Civil Española pode verse dende hoxe na Casa das Campas de Pontevedra. Estamos acostumbrados a que la historia la escribamos los adultos. Incluso la reescribamos y la vayamos cambiando según nuevas informaciones o incluso según intereses políticos. En este caso concreto, quien escribía la historia eran los niños y son ellos los que a través de ese lápiz, de ese papel, nos transmiten lo que era su punto de vista de la historia, que no deja de ser una cosa trágica. Trátase da mostra e ademais debuxan unha colección de 48 obras gráficas realizadas por cativos e cativas durante este conflito bélico. Durante la Guerra Civil, aproximadamente 200.000 niños tuvieron que abandonar sus hogares. Estos dibujos que hicieron los niños en el año 37, 38, 39, su fuente de inspiración no era ni la televisión, que entonces no existía, ni internet, que no existía, ni siquiera los tebeos. Su fuente de inspiración era su propia realidad, su propia experiencia. Y en base a esa experiencia, pues fueron transmitiendo estos dibujos. Esta exposición xorde do traballo que no 1938 realizou un grupo de cuáqueros norteamericanos que visitaron as colonias infantís que se estableceron no Levante español. A partir dos debuxos dos nenos organizaron accións para recaudar fondos. Quedaron tan impactados del valor, no solo artístico, que muchos de ellos lo tienen, sino también del valor documental de estos dibujos, que varios cientos, más de 1000, se llevaron a Estados Unidos. En el año 38, en Nueva York, en un centro comercial, organizaron una exposición con ánimo de recoger dinero para ayuda material a estos niños que estaban refugiados en el Levante. As pezas que agora se expoñen en Pontevedra son reproducións digitais de orixinais que se atopan, por exemplo, na Biblioteca Nacional de España e no Arxivo Nacional de Cataluña. Foi Vladimir Merino, fillo dunha destas nenas da guerra, quen lle deu forma. En muchos de ellos aparecen escenas de aviaciones. En una ciudad en la que se esté bombardeando, imaginémonos, o ametrallando, imaginémonos el ruido estrepitoso que pueden hacer los aviones volando a poca velocidad. Pues eso es algo que quedaba en el interior de los cerebros de los niños y que lo transmitieron perfectamente a través de estos dibujos. A nai de Merino foi unha das cativas que durante o conflito foron trasladadas á Unión Soviética. El mesmo naceu alá. O seu exilio viuse prolongado polo inicio da Segunda Guerra Mundial. Este grupo de nenos ten tamén o seu espazo na exposición. Hay 40 dibujos procedentes de los niños del Levante español, que la mayoría eran refugiados de Madrid y de las zonas centrales, y hay 8 dibujos en la sala de abajo a la entrada procedentes de niños que estaban en la Unión Soviética. El conglomerado de todos estos, la colección de todos estos niños es la que da fuerza a esta exposición, con un carácter ya no solo nacional, sino también internacional, y con el apéndice de la Segunda Guerra Mundial. A mostra poderá visitarse en Pontevedra ata o 5 de xuño. Ademais, Vladimir Merino dirixirá visitas e charlas preescolares da cidade. Pro público xeral será o 8 de maio ás 7 da tarde, con entrada libre ata completar cabida. O Concello de Meis celebrará o Día das Letras Galegas cunha romaría. O sábado 16 de maio, a finca de Parga encherase de música, xogos populares, bo ambiente e actividades para festexar esta data sinalada. O Concello agarda recibir máis de 500.000 de persoas. En Meis, o Día das Letras Galegas celebrarase o 16 de maio e farase cunha romaría na finca de Parga. Presentamos hoxe a terceira edición da Romería das Letras Galegas. Como sabedes, isto foi un proxecto que puxemos en marcha no ano 2019. Hubo un parón de un ano e este é a terceira edición. A xornada comezará cedo. Ás 11:30 arrancarán as actividades que irán abrindo boca para a sesión vermú a 1 do mediodía coas pandereteiras de San Lourenzo de Nogueira. A 1:30 actuará o grupo folk Os Druidas. Despois celebrarase o xantar campestre. Tratamos de compatibilizar. No primeiro ano puxo a cantina con comida e bebida o Club Deportivo Mosteiro. O segundo foi o Zacande, e este ano volveu outra vez a tocar
o Club Deportivo Mosteiro, no que habrá habrá choripán, bocadillos, e iso non quita que, como sempre, o Concello leve tableiros con mesas e bancos para que xente que queira levar comida da súa casa poida pasar ali o día. Xa ás 7 da tarde haberá unha recreación das actividades das mulleres rurais coa asociación Os Pazos de Paradela. Seguirán ya ás 7:30 as cantareiras de Madialeva. Ás 8:30 o fin de festa correrá a cargo dos festicultores Trup. Convidamos a toda a veciñanza, principalmente do noso concello, pero da zona, a vir con nós a celebrar a Romería das Letras, que ademais, sabemos que a xente lle gusta celebrar na finca de Parga, que estamos xa traballando para tela limpa, desbrozada e perfectamente para que luza un día tan importante. Dende o Concello agardan que pasen máis de 500 de persoas ao longo da xornada por esta finca. Para que o poidan facer con total seguridade, xa encargaron un informe sobre as árbores deste espazo os técnicos da Estación Fitopatolóxica do Areeiro. Este ano o inverno foi un inverno moi duro, e cargamos uns informes do Areeiro para que xa viñeron os técnicos a ver os árboles, porque este ano caeu un dos magnolios grandes que había, que estaba enfermo, e viñeron os técnicos do Areeiro para que certifiquen que os árboles están seguros para poder estar debaixo deles e celebrar un día con todas as garantías. A xornada completarase con xogos populares e os xogos de madeira elaborados polo Meixino do ano deste 2026. Isidoro Dios. E a Concellería de Cultura de Noia programou tamén unha serie de actividades para conmemorar o Día das Letras Galegas. Darán comezo xa o venres, aínda que o acto central será o domingo día 17 na Alameda. A Semana das Letras celebrase en Noia cunha serie de actividades culturais que mesturan cine, música e literatura. Darán comezo venres 15 coa proxección do filme Antes de Nós. Empezaremos o día 15 cunha película Entre Nós dedicada sobre Castelao. O 16 temos a presentación de A Lebre. O A Lebre é un conto corto que acaba de ser premiado por o premio Henry, que é un premio internacional de Ismael Ramos. O domingo 17 a xornada comezará cunha lembranza aos autores noieses homenaxeados nas letras galegas en anos anteriores. O acto rematará cun repaso da vida e obra de Begoña Camaño a cargo de Serafín Marcos e a actuación de Jaitas Blues. A partir das 7 da tarde terá lugar a actuación do clown Peter Punk, que dará paso ao espectáculo Cantares Atlánticos no Coliseo Noela. Empezamos coa homenaxe ás representantes das letras galegas a que se dedicou noutros anos, que son María Mariño e Viles de Taramancos, e despois Serafín Marcos fainos un recorrido pola vida de Begoña Camaño. A continuación interpretaremos o himno galego con Jaitas Blue e algunha canción galega, e pola tarde, xa para remate final, temos unha interpretación operística e de piano combinado con vídeos e cantareiras moi interesante no Coliseo. As celebracións rematarán o sábado 23 co encontro de corais. Tras a conmemoración das letras galegas, a Concellería de Cultura está xa inmersa na organización da Feira do Libro, que se celebra en Noia a finais deste mes. En Boiro, aberto o prazo de preinscripción no campamento Concilia de Verán que se desenvolverá entre o 1 de xullo e o 28 de agosto. En total, ofertaránse 220 prazas distribuídas en 4 sedes diferentes: os colexios Santa Baia, Abanqueiro e Cespón, así como o Centro Social de Cabo de Cruz. O prezo será de 150 euros ao mes para os que opten polo horario de 8 a 2 e de 110 para os nenos que entren a partir aplicaránse unha serie de bonificacións para segundos irmáns, familias monoparentais ou en risco de exclusión social. A reserva de praza poderá facerse ata o 19 de maio mediante rexistro xeral ou unha sede electrónica do Concello. A previsión de chuvia e vento obriga o Concello de Poio a aprazar o Día de Colón, a cita que se vai desenvolver en Combarro finalmente os días 22 e 23 de maio. Dende a organización confirman que se manterá a ampla programación de actividades e espectáculos tras confirmar con todos os participantes o cambio de datas. O obxectivo é evitar que o mal tempo desluza a xornada. Coa nova data volven a abrir as inscricións para participar no mercado medieval por se houbese algún artesán
que co cambio de data se quixese sumar. Pode anotarse enviando un correo electrónico a asociacioncombrus@hotmail.com. Tamén volve a abrir a inscripción pro xantares na rúa que poden formalizarse na oficina de turismo de Combarro. Durante 2 xornadas esta vila mariñeira converterase nun escenario vivo para rememorar a figura de Cristóbal Colón e a súa vinculación con Poio a través dunha completa programación pensada para todos os públicos. As rúas de Combarro encheránse de vida con actividades e espectáculos de ambientación medieval que incluirán música en directo, animación de rúa, mercado artesanal, representacións e propostas participativas. Un dos obxectivos desta celebración é impulsar e dar a coñecer a teoría do Colón galego. E así rematamos, pero teñen máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.